Ola, boas tardes, chámome Noa e vou entrevistar a este home que está ao meu carón. Como se chama? Manuel, E onde vive? eu vivo en Monte de Ramo. E de que nos vai falar? Pois vou falar da Romería dos Milagros. De que se trata esta romaría? Pois esa romería é unha peregrinación que se fai ao Santuario dos Milagres, que está situado no Monte Medo. Pertence ao Axuntamento de Baños de Malgas. E acuda moita xente? Si, a verdad, cando son as novenas, a primeiros de setembro, pois vai moita xente. Hai unha peregrinación moi grande. Cando foi a primeira vez que fuches? Pois que eu me lembre de pequeno. A primeira vez que fun de pequeno con meus pais, tería poucos anos. E por que hai a tradición de ir camiñando? A tradición de ir camiñando, pois, realmente antes era como unha ofrenda á Virxen, como a quen, pois, si había algunha enfermedade ou tal, para intentar facer algún milagre, e máis que nada, porque en tempos non había coches, nin había medios de transporte. Algunha vez fuches camiñando? Si, bastantes veces. E que hai cando se celebra esta romaría? Que hai, bueno, cando se celebra a romería, como pasa hoxe en día en casi todas as romerías, pois é como se fora unha feira na que hai postos, tanto de comida como de obxetos, de pan e de venta de todo tipo. E a quen levas contigo para pasar o día a ver a Virxe? Normalmente a miña familia, imos todos en familia. E gustache ir con eles? Si, por suposto. En que ano se edificou o santuario? Pois o santuario acabouse de rematar sobre o ano 1768. E cantos anos ten a Virxe? Pois a Virxe debe ser a actual sobre 150 anos. Pode dicirme algún dato interesante sobre a Virxe? Algún dato interesante? Pois a Virxe nun principio falase que o primeiro santuario que se fixo, que debeu ser alá polo século XIV, era unha mera capilla onde hoxe está a fonte, que despois dicen que tamén hai que desapareceu e todo. Bueno, pois moitas grazas pola súa atención e desexolle un bo día.